Esta tarde recibía a sepultura o patrón do Paquito 2 no cemiterio de Vistalegre, en Boiro. Familiares e amigos despediron a Germán Fernández nun multitudinario funeral, mentres que os equipos de emerxencia continúan a buscar por terra, mar e aire os seus dous compañeiros aínda desaparecidos. Unha multitude silenciosa quixo acompañar a Germán Fernández Triñanes na súa última viaxe. A igrexa onde estaba previsto o funeral quedouse pequena ante o aluvión de veciños e amigos que quixeron despedir o patrón do Paquito número 2, polo que finalmente a cerimonia celebrouse nun ateigadísimo cemiterio de Vistalegre. Ademais das palabras de apoio para os familiares, o cura encargado de oficiar a misa tivo tamén un recordo para Segundo Blanco e Antonio Hermo, os outros dous tripulantes da embarcación que permanecen aínda desaparecidos. O operativo encargado da súa busca céntrase agora nas inmediacións da illa de Sálvora, onde foi atopado o corpo do seu compañeiro. Dende primeira hora da mañá, medios aéreos, marítimos e terrestres rastrexaron a zona sen resultado. As familias seguiron atentas ao dispositivo dende o centro de control instalado no faro de Corrubedo. Pola súa banda, a Corporación Municipal de Boiro, da que formou parte como concelleiro Germán Fernández, aprobou unha declaración institucional en sinal de do pola traxedia.